Deporte que chega prácticamente a todos os rincóns do planeta. Move fortunas, desperta emocións, xenera opinión e ás veces capta a atención de milleiros de persoas. Sen embargo, paralelo a este fenómeno de masas, existe un fútbol discreto, anónimo, na sombra, pero que para moitas persoas crea a mesma paixón e mesmo pode chegar a converterse en parte das súas vidas. A este fútbol moito menos mediático, que moitas veces custa sacrificio, cartos e dores de cabeza, pretendemos a través da historia dun equipo afeccionado, humilde, de pobo, render unha pequena homenaxe a todos os clubs afeccionados e a todas as persoas que de unha ou outra maneira os manteñen vivos, porque ao final, queiramos ou non, todas as nosas pequenas ilusións forman parte das nosas vidas. Non ha habido os que habían ido á guerra e os que habían ido por aí, empezaron a programar, porque antes de eso xugábamos ao fútbol, pero xugábamos ca pelota de trapo. Pelotas de trapos, facía pelotas de trapos, andaba no monte, pum, a patadas, entrenabas en solo. En canto non se mollaban, saltaban, picaban, saltaban, pero unha vez que se mollaban, adiós que che vai a ver, non? E xogaba, además que tinha moito corpo, e xogaba moi ben, cantas pelotas, escarallou de trapo. Bueno. O canoleiro, por exemplo, traballaba en Ourense. Outros viñan, por exemplo, Pepe do Salón, estaba en Asturias. Había 3 ou 4 que estaban nesas cidades. Entonces, eles explicábamos un pouco o que era, pero non sabíamos que era fútbol. Nos agarrábamos atrás da pelota de trapo e metedalle, non? Nin sabíamos como era a portería, nin menos. Onde íbamos ao principio eran nas airas, desta rapaz. Bueno, non acordaste, pero había un aquí que chamaba así Pepe, que era zapateiro. Eu se aprendín algo a xogar, foi con ele. Que eu só lhe daba ca direita, eu que a esquerda non sabía dar. Pero ao pouco tempo já aprendín e daba bien, despois daba tamén ca esquerda como a direita, igual. E xogamos aí nesa aira que hai, e o bateiro. A iniciación de Loñá, pois, tuvo algo que ver justamente por o que foron os meus cuñados, porque foi o Pepe do Moreiro e o Antonio Boticas, pois cando se formou o equipo, resulta que primeiro, claro, había que ter un estadio.
estadio de fútbol. E o estadio de fútbol foi a Carabina. Na Carabina que había dous tosales, un era do Pepe da Severina e a outro era do meu cuñado, do pai do meu cuñado, justamente. Aí se fixo o estadio. E logo despois, como quedaba un pouco pequeno, agregouse outro pedazo. Alquilarnos a noso campo en 25 pesos. 125 pesetas. Estou seguro que chego ali e todo é un bosque. Aquilo agora está feito un bosque todo. Porque era detrás da caixa do Arturo. E alquilaron outro como era, se era pai, se era abuelo. Dos Cerredas. Así que aí fixemos o estadio. Eu a veces iba para o monte, para ali para as vacas, dos meus avós, e resulta que tanto entusiasmo tiña traballando ali que chegou a noite, as vacas foron traballando ali. Desa maneira foi que se empezou a formar o equipo de Loñoa. Despois había que comprar o balón. Así que o meu cuñado Pepe e o Micholas foron ao Orense e foron compraron o balón. Viñeron, claro, viñan pola carretera, non había nada, que carallo había, non había nada pola carretera, viñan xugando o balón, pum, pum, pum. Cando chegaron ao Loñoa xa estaba pinchado o balón. E bueno, o primeiro partido que fixeron, eu daquela miraba nada máis, por o San Miguel. Penso que foi no 40. Tiñan un campo de fútbol alá con Díaz, alá arriba dun penedo que era alá arriba. Eu tiña por aí 17 anos. E era o entrenador, tu xa non conociches, o Antonio Blanco. Xogaba o meu cuñado Carlucho, xogaba o Elías, ainda non sei se xogaba, perdón que non xogaba. Xogaba todo o Salvador. Dunha oportunidade foi xogar a San Miguel, entonces ganou San Miguel ganou por 3-0, unha cousa desa. Entonces eles os puseron na región. Mira, daquela poñeron o partido, poñeron o resultado e a alineación. Bueno, despois viñeron a Loñoa. E Loñoa resulta que tamén ganou a San Miguel, entonces mandaron e puxeron na región. Debe estar na región, si ten archivos, debe estar aí. Entonces puxeron a alineación e o resultado. Pero resulta que cando estaban poniendo a alineación, empezaron fulano, chegaron, eran 12, porque resulta que había o Ergemiro da Ira Bella e o tal Ergemiro de ali da área de abaixo. Entonces, bueno, había que quitar un Ergemiro. E aí armouse unha troirada, porque claro, como habían ganado, como vas a quitar los do equipaje? E nos, os rapaces, que viñamos atrás, que estaba o Calamón, o Antonio Campa, estaba o Faba, o Luís, xogaba de porteiro, Faba. E pois estábamos aí uns cuantos que éramos da mesma edad, máis ou menos, e formamos o equipo e xa xogábamos con grandes, xogábamos misturados aí con grandes. E bueno, fomos a xogar a Luintra, fomos a xogar a Melias, fomos a xogar a Villariño, fomos a xogar, bueno, a Rabaza. Nós fomos a xogar a Villariño, eu non sei como fixeron, pero compraron unha bota de fútbol. Fomos a estrenarlas a Villariño. Fixeron como 12 goles. Pois, pagábamos todos, contábamos a peseta cada un, cada veciño, os xogadores, e pagábamos nós. A primeira vez, depois sobraron os cuartos e compramos as botas de xogar ao fútbol e fomos xogar a Villaíño e meteron-nos 11-0. Estamos acostumbrados a xogar en alpargatas, cas chancas, esa cousa, porque non botas de fútbol, que carallo, pasa unha cousa de fútbol. Bueno, non dábamos pé con cabeza, pero bueno, daquela estábamos xogando. Hubo un tolo ali que colleu unha escopeta, estaban xogando ao pé do río, porque eles tiñan o campo ao pé do río.
Digan, vemos todo lo que quede matar a non sei quen. De carallo. Ahora nos metemos na tabela, pisamos a porta. E todos por abaixo das mesas. E puxose variado da cabeza e andou a tiros. Que quería matar a criada. Escapamos todos, carallo, xa ve que escapamos todos con a tienda cá en Villariño. Non sei se había, non sei se é agora. Todo lo que decía que iba a matar a non sei que, a non sei canto, bueno, nós non queríamos morrer. Era unha cosa xa que pasara despois. Pero, bueno, tiro morte non houve ningún. Cando xogábamos en Melia, xogábamos nun campo que tiña ali, que tiña castiñeiro. Xogábamos a pelota, o balón, e pegábamos contra o castiñeiro e salía o balón por outro lado. Era unha cousa de tolo, non? En Melia, contra o campo era contra pegaba o balón contra o castiñeiro. E ela estaba moi acostumbrado. Se quería mandar o balón para ali, eles xa corrían para ali porque sabía que iba a pegar o castiñeiro que iba para ali. En ese de Melias, justamente fomos a xogar ali porque había dous de Melias que chamaban Camaño, que eran panadeiros de Melias, a facer o pan que ia a banda. E de aí naceu o asunto de que un tal Germán, que se empezou o asunto de relacionarnos e fomos a xogar a Melia. Falaban con que depois aquel avisaba ao ordín todos. Era así. E na raza había un tal Calitro e un tal Tabernas. Quises eran os xogadores que eran nombrados ali na raza. O campo de aquí, de importar da granja, non sabes? Pois xogamos aí, e xogaba o Carroleiro, o Antonio Moncholas, o Francisco, bueno, os de aquí, todos, os 11. Estaba eu, que era un rapaz, e o Francisco. Cando íbamos a empezar a xogar, dixo o Tabernas. Pero empezamos, o partido non empezamos. E dixo, o que digo o árbitro? E dixo o Tabernas, pero botai os rapaces de aí. E dixo o Caroleiro, non, isto vai xogar. Isto? E dixo, bueno, pois, isto cada gol que meta, un gol adivinho. Me cago nele. Podían emborrachar todos, me cago na cona. Metemos 7. Entre os dous, o Francisco Michel e eu, metemos 7. Me cago na hostia. Os dous rapaces. Os dous rapaces. Depois foi cando quedamos nós. E fomos xogar unha vez. Acordo ben, fomos xogar a Toubes. E fun debía ter 6 ou 7 anos. Foron xogar a Toubes, onde a Peroxa. Tamén. Pero daquela acordo moi pouco. Furamos xogar a Toubes, xa estaba casado. Estaba casado, sí. Sí, porque depois eu aquí, vieron xogar eles aquí, e eu aquí non pude xogar. Trae un equipazo do carallo, non sei onde foron buscar E trae a miña andorense, algúns, a todo. Claro que virían, e nós tamén reforzámonos coa SER, chamaban de SER, un de San Miguel, que era a defensa, xogábamos a SER, xogábamos. Un que chamaban Pancho, que era de Frontao. Xogar a meu cuñado na porta. Que teu cuñado? José Manuel. José Manuel. E xogaría, cara. Xogaría na porta. Se quero ver un fora que era para xogar a unha porque o Aladio se marchara. Xogaría logo. O Aladio se marchara. Xogaría José Manuel na porta. Se marchara para o Aladio. Xogaría. E era para xogar eu, non, na porta, pero como me pasou percanza aquilo, pois non podía ir. Sí, sería. Esa vai xogar a meu cuñado. Eu xa non recordo ver o porteiro. Xogar a meu cuñado. E tamén lle ganarades de aquí. Aquí tamén lle ganarades. Pois é que sí, tamén. Lá tamén se ganou. Pero lá portáronse moi ben connosco, Ali comer a beber o que se quixera. Aplaudiron moito, E eu xogaba de número 6. Me acordo que me berraba, ala 6, os da lá. Cando chegamos a San Miguel, non estaba, tan noso, porque foi no 63. Bueno, ali ainda hai unha foto, daquelas hai unha foto. Hai unha foto da no Juan. Eu xogaba por zapatos que fora para a festa. Que na ten? Da no Juan, aquela foto. Aí ten, non sei. Ganáramos de un 0. De aí para dar un penalto ao SER. E di fallei un gol candado. Me acordo que parece que quedamos na hostia. Bueno, había que tirar o despacio e tirarlo á porta, como desde aquí aí á parede. E
deime soliño, regatei o porteiro e tirei no alto, me cago na hostia. E os chamaronme burro, pintaron aí un día. Foi así. Vexo que os de primeira división fallar goles cantados, E pois ganábamos allí 0 o día do San Cipriano. Era o partido de volta. Ganábamos allí 0. Deu-me máis por aquelas mozas de San Miguel. Os di, oxe que perdestes, oxe ganamos. Cabra, hostia, Dios. Pero bueno, era o que había. Eu acordo-me a xogar cando íbamos á escola, xogábamos na Aira do Pateiro, ali por trás da casa onde ten a casa Bonadeiro, o José Manuel. Pois xogábamos cas chancas. Bota non había. Pois mira, eu xoguei con Luís Fava, xoguei con Antonio Carranchete, con Luís Carrera, con Manolo do señor Vitorino, Manolo Carranchete, Andrés, co Juninho, co da confitería, co Jorge. O que tiño do Bañoa xogando o fútbol era que a camiseta do Barcelona na Rañoa. Debeu ser no ano 64, que hai fotos por aí. E íbamos a pé desde aquí, ou bicicleta, ou moto, cada un iba no que tuvese, pero bueno, hasta o campo non se chegaba, entonces iba aquí a atravesar as fincas e ir cruzando hasta chegar ao sitio do terreno de xogo, pero bueno, era un montón de xa, non era... E xogábamos, non me acordo agora que nos regalou as camisetas. Xogábamos contra o de Vigueriño, xogábamos con Cordemelias, xogábamos con un equipo que tiñan en Ceburiño, íbamos xogar a San Miguel, que era o mellor campo que había por aí que arredor, o campo de Vidocura, pois cando era por as festas ou fora das festas íbamos xogar ali contra os de San Miguel, que xogaba o Emiliano, o sobrinho do cura, que xogaba, era un gran xogador. E viñera un que lle chamaban Silva, a mí non recorda, non la desacordar di, pero da raza, que tamén era moi bo. Xogaba moi ben, cara. E dixemos, pior vai ser isto, que vai non poder, porque xogaba na delantera. Xoga moi ben e domina moi ben o balón, claro. E dixo Francisco Michorra, dixo, bueno, iso cubro eu. Deixai-me a min, que eu cubro eu. Eu non vou fazer nada. Xa sei que non vou fazer nada. Pero ele tamén non vai fazer nada na boca. E así foi. Pegou o céu e non deixou fazer nada. Todo o partido. Bueno, nos nosos anteriores a nós, o xogador que máis destacaba de hecho era o Manolo. Eso dicíamos todos. Unha vez habíamos xogado con ele unha vez as típicas pachangas, os tiros a casados, o Manolo era moi bo. Daquelas, o mellor tiña 40 anos. Pero o que me recorda, sei que despois había uns clásicos, o Fava, por aí, dices tal. O mellor xogador xogando eso era Manolo do señor Vitorino. Manolo era un xogador. Manolo era un artista. Había xente moi boa daqueles maiores. O tío distes, o Francisco Micholas, estaba lá e tamén era moi bo. Parecía Marcarcade. Cando me vía, sempre pregunta a mí aí, que, como vai eso? Que vai ben. E aí, Dios mío, se daquela fora hoxe. Dixo eu, por qué? Dixo, tú ibas por Orense ou para un sitio de iso. A maneira que xogabas. Bueno, xogaba, porque os outros non xogaban nada. Era máis o mismo. Nada máis. Pero sempre se vende máis tamén, claro. Eso sí, porque era máis xente. Claro. Todo eso era a base de cafés e de chupitos. Antes de ser xogador, de federar o equipo, eu si xoguei co Valentín, con esta xente xoguei nas partidas das festas, porque daquelas era o que había. Solían xogar sempre o equipo que facía a festa e invitabas a outro a tal. Eu acordo-me de haber xogado en San Miguel, na festa de San Miguel, en Covas varios anos.
onde se solía ver estes partidos así tal. En esos incluso xuguei co Canario, xugaba o Canario daquelas de porteiro, había unhas camisetas que non me acordo que elas compraran ni nada, eran do Barcelona, creo. En principio era de liga, de partidos que xugábamos por as festas, e íbamos a xugar pois a Cortiñas, o Pereiro, San Miguel, Cerreda. A partir de ir xugando esos partidos así no Bravo, pois despois fundouse o Loñar. Que se empezou máis ou menos nos 76. Ponlle na primavera ou tal. Nos 76 empezamos a xugar, porque no noso caso, empezamos a xugar onde é o local social. Ali había unha especie de campo de fútbol, se non ves, porque aí está a casa do Francisco, pero aqueles había o campo. Empezamos a xugar aí, empezamos a xugar os tipos de partidos que duraban toda a tarde. Empezamos a xugar as 3 da tarde e na terceira día xugabas, non? Entón un bo día, creo que fora o Eliseu, o Eliseu se chama, está casado con Rosa. Pois ocorreu-se comprar unhas camisetas, de tanto que estábamos ali, e dice, no, home, temos que comprar as camisetas e xogar así algúns partidos. Entón empezouse a xogar, empezamos a xogar típicos partidos pachangueros, isto. E yo un podía para o ano seguinte, pois unha vez, Pepiño, non sei como se enterou que se iba a facer unha liga local, que chamábase daquelas por segunda regional local, creo que era. Entón, dixo, bueno, se nos federamos e tal, hai que facer un estatuto, e dixo, traenos para que sabía escribir a máquina, cucho sei, porque estaba hecho unha especie de tal, e tu copiábamos, só había que poñer o loño a tal, 4 chorradas. E levou unos a federación. O Boinas e eu fomos aos Armadanzas, pois, porque estábamos en Ourense e controlábamos un pouco máis deso, e a axuda, pois, de aquí, acórdome, pois, o Eliseu, o Herminio, esta xente así, que fomos os que montamos o equipo, o Pepe. Que empezou a fazer o equipo foi o Boinas e o Macabra. Temos que formar un equipo tal na tienda de arriba do Ernesto. Joder, para aquí somos... Eles viñen facer o afiche ao bar do Ernesto. Claro, por eso te estou dicindo, joder. Claro, ben que, bueno, que entre José Manuel, o Boinas, o Eliseo, o Herminio, o Paco Carroucho tamén. Bueno, pois aí empezouse, igual me olvido de alguén, seguramente me olvidei de alguén e pido, vamos, disculpas porque non me dá máis a memoria. Pero, bueno, de aí se empezou a ver se nos federamos, a ver se costaba moito, se podíamos entrar en alguna categoría naquela de peñas, porque, bueno, a terceira, con desplazamientos e con todo eso, pois éramos un pouco máis problemático, máis que nada por ir desplazarnos a sitios que hoxe en día o facen en media hora, pois daquela arriba che moito máis tempo. Entonces, pois, bueno, empezamos a estar federados na terceira regional local, que chamaban aquí a Liga de Peñas. Pero como hai que xugar? Non, eso só xugar os sábados á tarde e os domingos, parte que non era lexo, dicía, porque antes xugar en equipos de modestos era complicado porque ás tardes ibas ao quinto carallo, como se vai agora, pero menos, mellor ibas ao carallo e botabas a tarde e a xente os domingos quería facer outras cousas. Entonces, pois, federaba, dice, como é eso? Bueno, podemos xugar, xugamos, non fai falta campo, porque deixábamos os campos, xugamos no campo de Belle, en Iroás, en Vilar das Tres. Non pagabas árbitros, que xos pagaba a federación, e nada, tú solo tiñas que ter un equipo. Fixose así, pero cando o resultado que había, pois creo que eran máis de 20 equipos, ou a ver, a 30, unha barbaridade, eran facer 2 grupos, porque xa non cuía, un era máis salvajado. Pois empezara, porque algúns terminaron desaparecendo, o típico, algúns fixeronse e tal. Entón, quedou que era a segunda que despois se transformou no que se chamou a Liga Local, que era o mismo. Pois non había nin ascenso nin descenso, xugábamos entre nós e fora, non? A Copa sí que se xugaba con... Había que era a Copa Local, e pois había a Copa que xugabas cos outros equipos de terceira, segunda, etc. Xa participabas, nos pasábamos un par de rondas e acababas o negocio, porque acórdome que algunha vez xugamos que Seixalvo, que xa era de primeira, bueno, tiranos unha pasada, hostia, había moita diferente. Pero bueno, cando nos tocaba algún de terceira ainda pasábamos, non tiñamos moito problema. E era como se xugou durante anos e anos, así. Viñera a Peiquí no ano 75, foi cando me casei,
E como había moitos rapaces aquí de Loñoá, de Cebreiros, por aí dos pueblos, pois empecé a dicir se queríamos facer un equipo para xogar así no verano, nos trofeo das festas. E me dixeron que sí. Os meus recordos que temos é de cando éramos rapaces. Xogábamos ali onde ten a casa a Maritel. Entón collemos aí dos lameros que había ali, do Campo Redondo, un que era do abuelo da miña muller, o señor Antonio o alfareiro da señor Antonio da señora Amelia, e deixamos se nos o deixaba para xogar ali, a entrenar. Pero, a ver, como facemos, se facemos aquí unha directiva ou tal. E de seguido o Luis Domínguez, que era de Castro, que estuvera en Francia moitos anos, Luis Domínguez Gil, casi todo o mundo conocía por Zozo. Pois de seguida se meteu o presidente. Era o presidente Luis Zorro. O Campo Redondo para facer as porterías facíamos de paus. Íbamos a facer para as festas, porque ao final aqueles eidos eran para facer as vacas, que non era para disfrutar. Fomos ao monte, cortamos uns largueiros para facer as porterías, e sin redes e sin nada. Últimamente xa foi cando empezamos a xogar ali seguido e se non lo deixaban seguido. E se quedaban as porterías. A ganada foi desaparecendo, entón non facía falta eses eidos. E cando entrenábamos, pois, cando tamén era no verano, era no tempo das uvas, entón ali no campo, por un lado, tiño o abuelo unhas cepas que daban viño. Entón cada vez que salía o balón, iban buscar o balón fora, pum, picaban nos racimos. Un día foi por ali e vi os racimos todos picados e dixo, oi, se seguides así, o ano terminas o campo. Era o que pasou, abuelo. Home, están os racimos todos picados. Entón dixen xa os xogadores, oye, non se pode andar picando nas uvas e non depois non temos onde xogar. E días onde nos cambiábamos, eran os vestuarios, visitantes e locales. Non había vestuarios, pero había un debaixo dun carballo que ainda existe nesta área. Para a semana seguinte xa me dixo que fora Ourense e que fora que compraron un equipaje. Un equipaje novo, medias pantalóns e camisetas e valós que non faltaran. Efectivamente, pagou el todo. O noso porteiro, en principio, foi o Carlos, o Respinga. O Carlos Charlie Bravo. E despois pasou a ser o Iglesias. En Ourense podemos conseguir un porteiro, que era o Iglesias. Tem un amigo tamén que chamaba o Milín. Pero, claro, que eles como fan para subir e para avisar. Dice, non hai problema ningún. Vai o Ernesto Pires, vai nos buscar e vai nos levar ao terminar os partidos. Pago o taxi. Empezamos a entrenar e empezamos a xogar partidos así por os pueblos. Onde había festas, os domingos á tarde, pois, casi todos eran lameiros, porque campos non había. Facían unhas porterías así como as nosas e o árbitro arbitraba cualquiera, o do pueblo. Nós, cando xogábamos na casa, arbitrábamos o Pepe, o Gil, o gordo, sabes? Nunha mão tiña o chifre e noutro cigarro. Estamos 3 anos así xogando por os pueblos. Empezábamos as primeiras festas non sei se onde era, na de Raxa. Depois xogábamos no Pereiro, en Cortiñas, en Armariz, en San Miguel. E o último onde cedábamos a temporada era o trofeo das festas de Copas. Era impresionante a cantidad de xente que había vendo os partidos. E ali, cando xogábamos aquí na casa, pois o presidente invitaba os xogadores todos, non sabes? Refrescos, galletas, caramelos, bueno, o que había daquelas por nenos. E levábamos 3 ou 4 anos sempre en un partido. Ganábamos todos. Cada fin de semana, cando xogábamos, solíamos ter un trofeo. En nos torneos de San Miguel ganábamos, o de San Miguel ganábamos sempre. Entón o Vinino Romero ese era entrenador, presidente, agarrador da xente, de todo. Tiña 3 fillos xugando, era na hosta. San Miguel foi o máximo, os rapaces. E con nós levase de maravilla. Entón, que pasou aquela? Traes unha selección do pabellón, os que xogaban ali, amigos deles, a xogar o trofeo das festas. Cando chegamos ali, pero este equipo, e dixo o Verino, ai, non vai ganar, non vai ser sempre ganar. Alguna vez tendes que perder. Dixo, bueno, de perder ainda non empezamos. Pero el para ganar nos agarrou, e como San Miguel se xogaba no pabellón e tal, agarrou e dixo, estas festas ganamos o trofeo de San Miguel nós. E trouxe o equipo do pabellón.
E depois, claro, os rapaces foron crecendo, xa casi non querían xogar, porque depois tamén estaban os grandes, e algúns xa xogaban por exemplo juveniles, e por aí e terminou o seu equipo. Estaba o Miguel, o fillo do Coelho, que tamén era un bo lateral, o Paco do Forno, o Ernestiño, Pírix, o Jaime, que xogou conosco, xogaba, creo que xogaba Manolo, o teu cuñado, que tamén xogaba ben, o Manolo era bastante, e xogaba o Paco, o irmão do Suso, e todos isos tiña un equipo bastante bo. Xogaba o fillo do Faba, que era tamén un tío que xogaba moi ben, e xogaba tamén o Pepe Sastre empezou aí, non? E depois estaba o Ernestiño, Francisco José, o Manolo, o Jaime, eu, o Garay, o Levis. E, bueno, había 17 ou 18, se podíanse facer cambios que... É moi ben, pasámoslo, temos os recuerdos, quedaron moi bons amigos deso. Os dous a xente, que son moi boa xente. Pero quen nos levaba un pouco era Juan. Pois éramos pequenos, digamos, pero os pequenos que despois chegaron a xogar nos grandes casi todos. O que canta máis é o outro. Bueno, pois xa temos a roupa colocada. Depois, según van vindo, según o número que lle dé o entrenador, van acollendo e ali demos as toallas. Recórdame dun partido que salimos a cantar e volveron a mandar parar porque antes botaron uns bois a pelexar no campo, recordaste? Cerca da lá, joder. Debía coincidir o partido nas festas. Nas festas de ali. Entón había a tradición de que botaban uns toros ali a pelexar e nos tuvemos que volver a entrar. Despois ao acabar retiraron todo o que botaran os bois e xogamos lá. Deso sí que me recordo eu. Hai 40 e pico anos. Tiñas aquelas botas que tiñalas que mollar, ir a ducha e mollalas, e depois salías cas marcas nos pés porque tiñan as costuras para dentro. Eran durísimas. Solo nos faltaba o balón cocido, como do tempo do Gento por aí. Oiches, éramos os reyes das festas. Sí. Os reyes das festas, non había trofeo que se nos resistira. Era todo distinto, incluso os árbitros. Eu recordaste do leiteiro. Ese un perro do que estaba de guardia no polígono do Rivera. Siga, yo soy la ley. Siga. Eu era bastante protesto, tal e cual. Un día se parou el Vilar e sacou a camiseta e dixo, me saca a camiseta. Se pero para que? Agora vou xogar eu, cos teus e tú arbitras. E fíxome calar. Era un tipo cojonudo. Sí, que era bo. Do leiteiro tamén, o sea, a palabra do leiteiro. Se tes algo que decirme, dirmos salir fora no partido. Era, bueno, había de todo, tío. Pero pasábase moi ben. Os mesmos balóns. Se chovía, cando rematabas a porta quedabas así un pouco grogui, se viña o centro fuerte quedabas así un pouco pensando a ver pa onde arranco, porque era... Era un balón moi pesado, Mollábanse e pesaban como a... E cantos balos tiñamos? Creo que hai balos agora... 3 ou 4, olvídate. Hai destes balos medicinales que usan agora, eu creo que había algún antes que se esmollaba moito e pesaba tanto. Xa tiña moito mérito xogar naqueles campos, había algún campo que se levaba as botas de goma de media caña, creo que se entraba agua por arriba. Bueno, nós tamén tiñamos unha afición boa. Que houve xente como o Manolo Canario, como se chamaban, que era o tesorero, que se desvivía tamén polo equipo. O Francisco. Desde o meu punto de vista, así do TAG, estar contando mellor dos anos 80 para cá, eu creo que a figura do Carrancheta e a do Juan están un punto así por encima de distintas labores durante moito tempo. E descrificarse, porque o Bernabéu, non me digas tú, ese tío, o que fora, tería as súas rarezas, como temos todos, pero ele por equipo, o que fora. Eu acórdome, non se me olvidará, cando ascendemos, o día que se confirmou o ascenso a primeira, non me rompeu os huesos de decir, o semejante abrazo que me deu dese, chorando, que enlle as lágrimas, entrou ali á ducha, e un abrazo desto que notas que non se olvida na vida. Había xente que apoiaba moito o equipo, bueno, a afición, todos. Cando empezamos a liga local, sí que viña xente, hostia, dentro do pueblo viña todo, viña Luisa, viña o Ernesto, sí, viña xente.
como era a ilusión de que era o primeiro chino, pois sí que viña. Canario, Manolo, o primeiro recordo de ir no campo de Seixalbo, ir co Kempes, ali xogaban, pois acórdome do Julio, que máis me acordo, o Julio da Marité. Julio, o Herminio, o Raúl, o Kempes, os tíos do porteiro, era un chaval da Terrasa, estaba o Juancha daquelas, pero cando nese partido non era o, non sei se era un tal Berto, que eu teño así na cabeza un pouco. A primeira, me acordo do Julio, así, o Julio regateando constantemente, o recuerdo que teño do primeiro recuerdo. Hai unhas novas para muller, aquí ves, aquí hai que ter unhas bridas para muller. Hai que meter, se temos unhas novas aí para poner. E pois había uns partidos especiales contra a Peña e íbamos ao 300% cada un. Había grandes rivalidades co Viños Barco e sobre todo co Peña Barcelonista. Si iso era o Nova Más. Viños Barco tamén era un derbi bonito e iso, pero bueno, había máis amistades, había máis... Levabas tamén con o Peña Barcelonista a muerte, iso era... Era o derbi pronto no Más, era espectacular. Vamos a ver, era rivalidade no campo. Sí, que fora do chisme do campo había tíos cojonudos, entendesme? E tiñan un equipazo, tiñan un equipazo. Entonces, ao ir contra eles sempre era o 300%. As derrotas eran amargas, pero as vitorias sabían a gloria. E a final da Copa foi precisamente contra eles e mi madre querida. Eu acordo máis ou menos como fora. A Copa xogábase en plan liga, pero só un partido. Entón, despois os 4 primeiros xogaban a semifinal, non? Entón, eu acababa de vir da Mile Viapú. Parece que eu villa en febreiro, empezamos a xogar en marzo. Entón, xogamos contra todos e ganamos todos, menos contra a Peña Barcelonista que perdemos. Perderamos 1-0. Pero igual, clasificámonos igual. Entón, nós tocou na semifinal, creo que era co Carballo. E a Peña Barcelonista xogou co Viños Barcos, que era onde xogaba o Juan. E, bueno, uns cuantos da Rabaza que eran por aí carnosos todos. Entón, xogamos co Carballo, ganamos 2-0 no primeiro partido e perdemos 3-2 no segundo. E entón pasamos. E a Peña Barcelonista e a Viños Barco foron a penaltis na semifinal. Non me acordo como quedaran, porque xa non me acordo. Nós queríamos que ganara o Viños Barco, pero non houve maneira. Entón, só perdemos iso e tal. E eles eran, eu para mí eran algo mellores que nós era. Pero bueno, nunha final, normalmente xogas con moita máis gana. Entonces, empatamos de milagro, xa digo que eles tuveron máis. O pasa que o Juan había xogado un partido bastante impresionante. Unha Copa, joder, un equipo federal. Non era o mismo que ganar as Copas das Festas, que era tal. A final non a pude xogar, xoguei antes, a final estaba... tiña fractura aberta de tibia peroné, e acórdome de xogar no pabellón contra a Peña Barcelonista. Aparte, o Samuel estaba escarallado, que era daquelas probablemente dos millores que tiñamos. O da final, pouco ten que creo que salíamos todos ciegos como un miura. O gol da final que había marcado o Catelino. Cadrón, como se marca outro calquera. Eu si me recordo que, bueno, quedáramos como unha hora e media antes no vestuario, e eu debín chegar media hora antes ou mellor menos. E recórdome que me fui sentar ao lado do Julio e dixo-me o José Luís ao banquillo por chegar tarde. Deso sí que me recordo. Pero, bueno, ao final, o que contaba foi o final, a final. Sei que fomos a penaltis e que non nos lanzamos todos. O último non se lanzou porque xa fallaron eles ou parou o porteiro, Juan. Non sei se parou un par de penaltis. Entonces, pues bueno, ainda que creo que nos falláramos pues bueno, xa non tiña opción de ganar. De acordo que foran a penaltis, estaba Juan de porteiro do Loñoa. Entón, depois marcaron o Loñoa
Despois parou o Juan outro penalti, non sei quen foi deles. Aquilo era tremendo. Acórdome, bueno, que foi unha alegría moi grande, dos que xugábamos ali. Pois unha final épica, tamén foi unha final épica. Eso foi un partido ali a penaltis a final, buah. Foi o que máis se me quedou de cando era eu así pequeno. Tuvamos suerte. Aquilo foi o noso maior logro da época. Vamos a ir metidos, vamos a ir metidos, hostia, va. Partido importante, señor. Juan era moi amigo de andar aquí no pueblo con rapaces, cando andábamos xugando por as festas. Pois, nese grau deros unha serie de circunstancias pois distintas. Foron xugando partidos en varias festas. He visto que nos juntamos un grupo, a maior parte dos xogadores que éramos do pueblo. Algúns xa nos facíamos maiores, ou sea, maiores no sentido que éramos non juveniles. Outros andaban xugando por aí en equipos como o Loureiro, como o Viños Barco. E moitos outros que xogaron aquí no Atlético Loñoá. Exacto, moitos eran xogadores que estuveron no Atlético Loñoá, que non era un equipo federado, pero que nos juntábamos nos graus para xogar nas festas. Entonces aquí o Juan, visto que se daban esas circunstancias de que había xogadores, pois animouse a... Ele foi o impulsor de facer o equipo. Cando se fixo o equipo de segunda vez foi... Eu xa non xogaba, pero fixo o equipo a base de fuerza. Eu recordo co Juan que lotou a hostia por facer o equipo, sabes? Juan José e tal. O primeiro ano xogamos en terceira categoría local, quedamos clasificados segundo ou terceiro, non? Sí, tuvemos, sí. E foi cando xa era o cachaldora de que o ano que queríamos ternos en terceira regional. Nós estábamos xogando daquelas, o Juan, tiñamos unha peña do Viños Barco, ali en Orense. Estábamos varios ali, estaba o Joaquín, o Naveira, eu, o Pepe creo que non xogaba xa no Viños Barco. Xogou a xogar, creo que non. O Catalino, o José Antonio taxista, e cando foi que fixamos aquí o Loñoá, viñámonos para cá todos. Anduve por aí en varios equipos, pero tan pronto me dixo Juan de tal, volvín a primeira outra vez. Na primeira temporada, que estábamos en Peñas, claro, houve que ir dar o teu equipo á federación, e houve que facer uns requisitos, facer uns estatutos, e facer a ficha por primeira vez e todo. E deso, pois, encargarame eu, por circunstancias que o mellor Juan estaba na playa, pois encargarame eu. E fóramos 5 veciños aquí do pueblo. Fora o Ernesto e o Paco Carroucho, que paz descanse, o Julio Llobas, o José Antonio Levis e aquí o presente. O Xocas, por exemplo, que estuvo moitísimos anos tamén. Aparte, o Xocas, aparte de xogar, estaba aí antes de, pois tamén me colaborando co Juan, en temas de, pois, o mellor, en pretemporadas, con tramitación de... O Xocas sempre recordo aí, o Xocas Yodopi, a mellor apoiando en temas de tramitación da pretemporada, fichas e historias, e despois, durante a semana, moitas veces tamén, pois, o Xocas colleu a presidencia do equipo. Presidente, primeiro que se puso na directiva, que pusémonos como presidente, foi o alcalde. O alcalde do Liceo, sí. O segundo ano sí que xa pasou a ser o Suso. Sí. E votou o Suso, votou, non sei, foi o que máis anos tuvo con diferencia. Sí. Con moita diferencia. Xugábamos de prestados en Lugueira. Como non tiñamos aquí indo ao campo feito aquí na Carabina, entón xugamos a Díbalo Intra, pero claro, había que pintar o campo, había que pasar a grada, subir dos sacos de perlita, para pintar o campo ca máquina, e depois ao terminar os partidos tínhamos que limpiar os vestuarios e deixar todo limpio. Non nos cobraba nada. E así hasta que se enamorou aquí o campo. Portáronse moi ben o legario e todo eses, portáronse ben. Portáronse tamén que nunca nos cobraron, quixeron cobrar nada por alquiler do campo. Nos encargábamos de deixar os vestuarios limpios máis ou menos como escollíamos, e levábamos ao cal, botábamos o cal, pintábamos, pasábamos a veces pasar a grada,
xa lle agrada algunha vez que non os prestaban eles porque era deles, claro. Entonces, cos veciños do equipo de fútbol de Nogueira de Ramuín, o Loñán penso que debe estar agradecido de por vida. Sí, sí. Eu tiña 17 anos, subíamos o Carlos de Cebreiros eu con el, que non había, ainda xogábamos en Luintra. Xogábamos os domingos pola mañá, porque o Nogueira cedíanos o campo, entón, supoño que o Nogueira xogaría ás tarde. O Juan subimos o domingo a mañá, con as bombonas de butano, con todo tipo camisetas, o maletero, todo o coche era de cousas do equipo. Montar o vestuario, depois acababa o partido, todo Dios duchabas, e o Juan quedaba ali barrendo o vestuario, recollendo bombonas para que a tarde o campo estuvera en condición para o Nogueira. Como se salíamos, é dicir, acababas ás 2 e eran as 3 ou 3:30 o Juan con todo. Esos son detalles que me quedan aí para sempre. Pois é o primeiro recordo que teño iso, do Loñán xogando en Nogueira, indo cos vellos do pueblo, Pepe Gordo, acordo de ir ao fútbol arriba, unha vez co Canario tamén, co Pepe. Esa é a generación a primeira que me acordo. Esta foto que teño aquí nas maus foi quitada en Luintra, nos inicios do equipo, non sei se foi o segundo ou terceiro ano que xogamos. Calculo que... A camiseta Dúbilos. Aquí figura o Raúl, co cual xa non está xica a camiseta Dúbilos. Foi as primeiras camisetas donadas. E de feito ao club púxoselle pantalón blanco, vestimento oficial, pantalón blanco e camiseta roxa, que botou así moitos anos. E medias rosas tamén. Foi a primeira equipaje que donou un detalliño importante. Houve un veciño que se dignou, ademais, quedou de por vida a facer o escudo do equipo do pueblo, que é o Jorge do Pereiro, da María, do Parente. E xe foi que fixo o escudo, habrá non sei quantos tempos, xa fai moitos anos. E aquí este escudo é o que rige a día de hoxe, non? Sí. Non hai outro escudo por aí. Sempre houve este. De carnés que dos máis antigos que se facían. Este me acordo meu deste doblado, ese. Este doblado era moi... Este. Os primeiros carnés foron este doblados, así, estes. Sí. Como quedamos 3 ou 4 anos de quintos, ou cando ascendían 4. No digáis nada. No vayan metiendo ellos con el árbitro. Vamos. Empecé no 92, 93. E ascendeuse a... Ese ano ascendeuse a segunda. E despois xa foi a, non sei. E houve ese ano, ao final da... Eu creo que un aspecto importante a ter en conta aí, si que houve un punto de inflexión que foi fixer o campo. O da Carabina, detrás da granxa, primeiro. Despois fixeron iso da Rañoá, que era a outra generación. Depois daí foi cando paraba o Campo Redondo. E depois foi cando se fixo isto. Desde o 84 que empezouse o mellor o trámite do campo hasta o 90 ou 90 e pico, o campo non se fixo. Toda a Carabina, aquela finca era do Félix, do pai do Pepiño, unha parte. A finca, a máis grande, comprose que era
a parte de abaixo, onde entramos por a pista para arriba. Casi hasta o medio do que é hoxe o terreno de xogo, era da señora Aurora de Castro, da mãe do Bernardino e da Carmiña. E pois a outra compróuselle o Pepe da Soberina. E depois, por outro lado, tamén se compraron o Callora. E a outra, de Cambados, non sei quen foi a última, porque non daba po largo do campo para quedara ben, e entón foi a que foi comprar o Juan a Cambados ou Villagacía. Fora a levaxe eran, creo que eran 500.000 pesetas, que teño aquí a factura dun home de Cebeiros, pero vivía en Cambados. Entón, eu como estaba de vacacións alá, na Lanzada, o Francisco, que era o tesorero, deume os cuartos para que lle fora a pagar alá e trixera a escritura. Para comprar o campo, escoltamos nos veciños para pagar o terreno. Me parece que houve un momento en que alguén aportou pasta, creo que foi o Francisco, e entonces terminouse de comprar. Non había os cartos, había que dar 500.000 pesetas. E puxas o Francisco de Recordo. E despois, ainda se viu un euro para cobrarlas. E os euros para cobrarlas, que cobrar cobronas. Fixemos o campo de fútbol. Todo ben feito, houve que comprar todo dos terrenos, todos. Houve que andar na roza. E despois anduveron as palas e por unha cousa por outra, houve que pagar, pero xuntamos os cartos. Eu montei ese canto, non sei, 8 días seguidos monteiros, a coda pala. Non traballei nada aí no campo. Por eso, es que para traballamos ali. A regarar eu traballei no campo. Moi moito no campo. Facer este campo xa foi outra orgánica moi boa. E aquí traballou todo o pueblo. Cortamos cestas, pintamos as para poder facer o campo. E aquí traballouse moito, todos os veciños traballaron moito, pois claro. O Concello foi que, ao final, fixo todo, non? Acabou de facelo. E por cando lle metieron xa erva artificial, xa foi o tempo. Un minuto, dale. Da Silva se mete de lateral derecho, ¿vale? Gabri, Pichi cae aquí, Pablo, me da igual, esta posición me da igual, Anxo, Ferreiro y Martín. Si tenemos que cambiar no modificamos nada, modificamos con Da Silva aquí. ¡Señores, metemos que ganamos el segundo balón y vamos a por ello, venga. Vamos, choca, Alejandro, vamos, va bien, Eu só xoguei un ano no Inter. Claro, aí, pois eso, depois aquí se empezou a Vicente, e no campo pois estaba o básico, pero xa, creo que foi na temporada 93-94, creo que foi con Loñoa Longos que se estrenou o campo aí. En segunda. E nesa temporada, mal, foi cando colleu o Julio. Viñárame dicir o Joaquín se botaba na mão, aquí na carabina xa, e dixen, eu dixenlle que non, dixen, joder, que eu estou usado, quero descansar. Pero, bueno, entre unha cousa e outra e tal, pois botello un pouco un cable que acabache sarto no allo metido. Julio, creo que foi un punto de inflexión desde o meu punto de vista, deulle un cambio brutal ao equipo. Intentouse recuperar a categoría outra vez, de feito, pois, con un equipiño limitado, pois, con teoría do palo todo, volveuse a ascender. Entre comillas, profesionalizou o que a nivel amateur, pero deu un cambio sustancial. Porque os que estábamos aportounos moito, revalorizounos moito, por así, pois enseñounos, e pois foi traendo xente que aportaba tamén. Eu creo que a temporada 96-97 o equipo estaba outro, porque era o Loño era outro, notabas, víaste xa que eras os mesmos xogadores con respecto a 3 anos atrás que eran outros xogadores. Eu comecei no 98
Viñen de Rocas, viñen con o meu irmão, eu era moi xoven, tratando de aprender da xente veterana. Creo que foi un ano de cambio no Loñoán, creo que se foi xente ese ano pois importante. Recordo que xogamos bastantes dos que eran dos juveniles do Loñoán, aquelas que tiñan juveniles. Foi un ano bastante difícil, bastante difícil. Descendimos, o seguinte entrenador foi Figo. E o ano seguinte, pois, co mismo bloque, creo, se non recordo mal, creo que volveu Blas, e fixemos unha temporada moi boa, terceira. Conseguimos un ascenso bonito. Ese ano, cando acabou a temporada, pois, Figo deixou, e, se non recordo mal, veu Gamallo de entrenador. E despois, pois, si, veu, se non recordo mal, creo que veu Julio, e o equipo fixose fuerte. Xa o equipo, pois, empezou a mostrar un pouco que o ano seguinte, pois, se conseguiu. Ese ano foi o ascenso, para min considero que foi o mellor ano que eu viví no Loñoán, non só polo ascenso, senón polo que viviuse no pueblo, non sei, o que había de implicación do pueblo co equipo e tamén do equipo co pueblo. Eu debía empezar no 2002, era xa de pequeniño, e fun por a Carmen. Dixo, ven comigo ao campo de fútbol e tal, ni siquiera me gustaba o fútbol, ni siquiera entendía. Pero despois, fui collendo a Saray, era tan pequeniña que la ya Sandra levaba os xuguetes e xogaban atrás, xogaban elas porque elas non se enteraban do partido. E agora, a día de hoxe, a Saray sigue vindo comigo os partidos. E a Sandra, a súa neta. E agora teño a neta que teño que ir metendo tamén. Recordo estar as gradas, bueno, non había gradas, pero o campo cheo, moita xente, rapazos novos, a xente maior. A generación que máis seguín foi xusto antes de xogar. O Blas, o Joaquín, o Roberto, o Álvaro, o Arcenso e tal, eses anos sí que foi cando máis seguín no Loñoán, porque me gustaba moito verlo, porque todo o mundo era do pueblo, há moitos anos xuntos, os xogadores, aparte de xogar no Loñoán, eran veciños e eran unha pandilla de amigos, era a generación que os máis pequenos seguíamos, lógicamente. E foi un ano moi intenso, competido hasta o final, cando se ascendeu, e a celebración que houve, que non a houve nunca por todo o pueblo, os coches con banderas, non sei que caravana de coches seríamos, non sei, igual digo unha burrada, pero uns coches tras outro por todas as calles, carreteras do pueblo de Loñoán. Quedoume que como estaba involucrado o equipo co pueblo, o pueblo co equipo. Moi bo ambiente. Digo que é moi bo ambiente, que incluso os rivales dicían eso, moitos coitábalos, comentarios que oías incluso en Ourense, que non tiñamos así un super equipo de xente, pero que o grupo, eu creo que esa perspectiva, creo que era clave. Eso foi algo que non se olvida, directiva, xogadores, todo o pueblo que estaba por a labor. Eu creo que foi moi importante que era un equipo do pueblo, do ayuntamiento. Creo que todos sentíamos algo por o grupo. O feito de que tanta xente do pobo, e os que non eran, estaban tan implicados ou máis, que despois fan que a xente do pueblo se volque máis, e todo é unha suma. Que despois había unha cena, salías, que che decían, salías hasta por Ourense, hasta todos, hasta a mañá. E esos son puntos ao cabo dunha temporada. Do ben que pasamos, porque, digamos, o éxito, digamos, un poquinho do Loña era ese, o grupo, digamos, de pasalo ben tamén, de xuntarnos, comunicarnos entre nós en todos os aspectos, de todo. De todo, aquí nesta piscina viviuse de todo. Non, de todo non, de case todo, para. Ahora tú mete aí, nesa charquiña mete aí, pois 20 e pico personas, é con público, é con público. Coincidiu tamén co tema de que conseguimos chegar lesos na Copa, que ainda era unha Copa unificada, non só había Copa, onde xogaba preferente hasta preferente, tocounos non me acordo que eliminatoria estuvemos antes, a verdade, que non me recordo que chegamos a semifinales contra o Ourense B, que era unha ilusión, ir xogar ao Couto,
Eu salín aí e verán da grada chea dos meus veciños, hostia, creo que esta se me puña a piel de pizza. E despois creo que fixemos un gran partido na volta, nos metimos un gol pouco de empezar o partido, pensamos que nos íbamos vir abaixo, pero todo ao contrario, fomos todo o partido a por eles, tivemos as nosas ocasións, pero bueno, o fútbol é así. Eran mellores, realmente eran mellores, pero bueno, eu creo que o deu todo. Acórdome de ver con meu pai ver partidos de pequeno. Acórdome concretamente un partido que non sei se xogaste as semifinales contra un filial do Club Deportivo Orense. Coincidira cas festas do pueblo, pero se había un ambiente espectacular. Tens algún anécdota aí desa? Non, pero sei que o Julio sempre nos achaca que se non fora esa que non coincidira cas festas, ele dice que o que hemos pasado. Estuvemos metidos a veces en Copa, que era importante, unha delas coincidiu unha festa de aquí que se nos recordará sempre, que houbera festas e en vez de ir para a cama vieron montar o bar ali no monte para facer unhas calderillas, notouse un pouquiño, quedounos esa eliminatoria. Aquí ya necesitábamos máis, porque era o tipo superior. Non se competira, non se fixera máis, pero competiches de tú a tú, non ibas con... Sinceramente non creo que competiras máis porque non... El Julio Chaca, pois aquí o primeiro gol foi un despiste, como que tardamos en entrar, pero quitado eso, penso que pouco máis podíamos haber feito, non? Podríamos estar un pouco máis cansados, pero... A ver, chega un momento que nos partimos algo igual. A calidad notase, esa é a realidade, eles tiñan moito máis calidad que a nós. Quedou un poquinho a espina do que coincidía da festa, mitad dos xogadores estaban metidos na comisión de festas, ás 6:30 da mañá vino a pasar todo nun Land Rover para montar o bar, que estaba sin montar o bar. E precisamente era unha das fuentes que tiña o club daquelas. Os ingresos que hai do bar, había bastantes socios tamén, pero ben. Tamén estaba ben metido no ollo, tamén. Tuveramos que montar aquí un bar supletorio porque tiñamos todo en obras. E ala argallamos uns cuantos ferros a un toldo e venderlle Coca-Colas a que non era Coca-Cola, va. E moita xente viñera daquelas de Mareas. Nos sacamos o que tiñamos, que era o orgullo, a lucha, e malo de momento. Si era o contaxe de tú antes, este equipo non tiña outra cousa máis que era moito orgullo. A mi parte a pensar que xogadores dos que ascenderon tuveron unha escuela de fútbol. Escuela do Regueirinho, todo o máis. A miña escuela era o patio da abuela, porque se diga, non tuve unha escuela, non sei os demais de por aquí, pero moita todos os que estábamos aí non había. Eu non tuve outra, foi a academia do Regueirinho. A moitas horas metidas. Eso fora por as festas do Oño, que alá montamos partidos de solteiras casadas, e para mí foi unha das mellores experiencias, non sei para... Eu pasei no pipa, a mí daba má risa. Broken made whole, broken made whole. The world that tries to steal our hope tries to make us numb, but our love has overcome. And you, my dear, you are my prize. When I look into your eyes, love overflow, I'm never letting go. All my life I give to you, love breakthrough, I'm never... ¿Te acordaste de irnos a entrenar? Aparte quedabas aquí la hora para ir Sí, íbamos. Íamos, ya a parte Blas a nos mandábanos facer eso. Debía ser que nos vían barmellas, que nos cumplía,
movimiento e tal. As solteiras era correr por o campo, entrenar a pasas de balollas ou por... A verdade que foi unha experiencia para mí. Sí. A cena de final da temporada, non sei o que decir número, eu non os contei, pero algo por no Covas, pois todo o salón ocupado por xente do Loñoá que se apuntou a facer de compañía na celebración dos xogadores, que é o máis bonito, fora do título, fora do todo, de verdade, algo, que non son. Quanta xente podía haber ali? Brutal, sí. Sí, claro, eu creo que aí é que estaba o pueblo e a bisbato implicado, era un momento de arriba de... sí. E pois que os personajes que había, menuda que se armou ali. Foi impresionante. Había desgravado non sei cuántos sitios, pero aquilo non chegou parado, houve que poñer mesas ali de cualquier maneira, porque a xente estaba a top, de acordo? Foi o ano que máis xente asistiu a unha cena de fin de temporada. Viñeron o presidente da Federación, Este coincidiu, pasaban por ali uns gaiteiros. No, había unha cena tamén non sei que, había unha tuna. Sí, bueno, era tuna. Sí, unha tuna tocando. Non me acordo, casi que... No piso de arriba, no comedor de arriba. O sea, como estábamos ali, dixémoslo, ainda viñeron tocar ali. Viñeron abaixo e... Claro, era novedade, era o primeiro ano que ascendía o equipo. A xente animábase, claro, normal. O típico. Pero bueno, a camaradería que había no equipo, o ambiente que había era fenomenal, claro. Xa había buen ambiente sin haber ascendido nunca a primeira, pois tú imaginas. O ascenso, a compartir a Copa co Orense, todo iso acórdome, eu como aficionado máis, esas épocas para mí foron as máis bonitas. Esa piña que conseguimos neses anos é difícil de acadar, difícil. Para isto ten que ser, pois eso, que a gran maioría éramos se chegou esa remesa a chavales de outra generación, Ismael, Lolo, Suso, entonces, pois, queiras ou non, ti intentas que eles se unan e eles tamén teñen ese aliciente de ser do povo, pois unirse todos. Foi moi bonito, a verdade que sí. Emotivo e que se deu ben. Uns anos complicados, todos os anos se había directiva. Ao largo de toda a vida do club, pois hai épocas moi boas, pero hai épocas que a xente se cansa porque non hai renovación de directiva, entonces parece que quere desaparecer, pero claro, tú non podes deixar desaparecer o club do pueblo. Entonces, pois bueno, xuntámonos entre un grupo de mulleres, e bueno, creo que estuvéramos 2 anos. Como que tiñamos un grupo que nos gustaba estar xuntos, os anos de estar aí nos quintos, sextos, sétimos. Ao final da temporada 2005-2006, empecé a entrenar con vos. E ao ano seguinte fixen a pretemporada, pero en plan de pasar o rato, porque me viña genial e pasaba genial con vos. E si, empecé de coña. Había moi bo rollo entre xogadores directiva, íamos ás cenas con iles, o sea, a mí pareceme que estuvo ben, vamos. Os viernes, cousa nosa, sempre nos xuntábamos no bar da Vego. Creo que xa nos par de temporadas deses, non sei, os anos que tiñamos unha cousa boa, que eran as empanadas, pois non eran cada 3 viernes, eran 2 viernes ao mes ou 3, facíamos as empanadas no bar que estaba en Begoña. Eu creo que era unha cousa boa. Quedaste con máis anécdotas fora do fútbol, cado que realmente é o fútbol, que creo que estes niveles tamén é importante. No fondo tiñamos un bo grupo, había parte fuerte, creo que o equipo levábamos ben. Como amigos estupendo, de feito, nos veteranos cheguei a xogar con... Mira, só xoguei 4 anos no Loña, xoguei con 15 nos veteranos, eu estou con 10 ainda nos veteranos do Loña. Creo que foi un grupo que éramos tan amigos fora do campo, que ao final... No fondo pasámoslo ben. Despois tiñamos a cena do fútbol, das mulleres. Que cada vez que nos tocaba un lacón ou algo, era a excusa perfecta para reunirnos. O que nos tocaba na rifa era a excusa para reunirnos. Sí, era a excusa.
domingo comíamos, que normalmente subo meu irmão e tal, comíamos todos xuntos, mamá, que nos tenemos que ir, xa marchaba a cambiarse. A miña nai, incluso despois cando estaba enferma, todos os días cando viña ao partido, como quedaban? Que marcou? Ela vivió. E levábamos os caramelos e repartíos en todas as mañanas da grada. E agora a Ana sigue a tradición, chamámosle os caramelos da fila. Entón a Ana ahora leva os caramelos que son rellenos de... Además son sempre os mismos. Sí, chamámosle os caramelos da fila. Cando estamos de cumpleaños tamén levamos vos. Sí. Depois cantan o cumpleaños, no medio da Dios está na izquierda. Xa viñera Pablo, que ainda seguiu xe de capitán, xa viñera o primo Iglesias. El 8 de 2009, creo. Cheguei aquí, estaba Julio de presidente, creo. Chayán de entrenador. Nada, pouco máis. 18 anos. Siguiente ano collo mando outra vez Chayán. Gabi, más atrás. Va a ir luego de cara. No va, sí. ¡Afuera! ¡Afuera! Vamos, Álvaro. O siguiente ano chegou Julio, de entrenador. Sigue o Cachaldora de presidente. A Liga creo que nos salváramos faltando 5 ou 6 jornadas. E pois na Copa, foi o ano que ganamos a Copa. Na Liga non estábamos motivados, salíamos ao campo e xogábamos. Ao final non tiñamos tan mal equipo e competíamos e salvábamos, pero na Copa sí que demos un pouco máis, víamos partido tras partido. A primeira eliminatoria non a recordo, chego a verdade. Sei que outra eliminatoria foi co Razamonde, en Lallas. Despois foi o Barbantes. Partidos, pois, digamos, de carácter, e o segundo tempo, parte do primeiro, e o segundo tempo de Barbantes, cando se ganou a Copa. Semifinales en Leiro, 2-1, palmamos, no 90 larguísimos, 2-0 en Loñoá. En Leiro sí que dimos unha lección de humildade, de que se quería o equipo, podía. E o de aquí xa non ten calificación, xa foi o poñerlle aquí do pastel, non? E ao final contra o Entrimo. Que se me acordo teu de sempre, que se non se me olvida, pois que estuveches 15 anos no club, que pasaches de todos os colores. A Copa xa no final da tua carreira, que seguro que se faría ilusión levantar a Copa, pois ter o detalle de deixarlle levantar a Copa ao Juan. Eu cada vez que o vexo, pois creo que é un detalle super bonito e que digo moito tamén da tua persona e máis de como eras como capitán, o sea que creo que é un detalle que para mí quedará sempre grabado. Ese detalle eu tiño clarísimo desde hai tempo, dixenxo antes da final, non me acordo exacto cando foi que xo dixera, pero eu xo tiña en mente desde antes que se chegábamos, se ganábamos, que a Copa iba a recoller que lle iba a deixar recoller a Juan, porque eu vexo, durante moitos anos, eu vexo o labor que fai ese señor, e o trato que ten ca xente. Eu non sabía nada de que entonces o capitán era o Chati. Ganamos de 0-1 ao Entrimo.
Entón, cando fomos a recoller a copa, que ia entregar ao Eliseo, eu e o Julito, que era o entrenador, íbamos detrás dos xogadores. O Charlie iba así de diante, e entón diceme, pasa, dice, no, pasa tú, que no, é que o trofeo valo de coller tú. E dixen yo, no, iso é cousa túa, que eres o capitán. No, é que decidimos os xogadores que recolleras tú o trofeo. A ilusión que tiña os xogadores, dixen, están de aí, me gustaría estar aí. Foi cando me entregou o Eliseo o trofeo. Depois colleron aí, como vedes, os xogadores e mantearon no medio do campo. E aquí estamos todos no césped aí, mira que cantidad de xente, que afición había. Loñoa, todos con camisetas, con pancartas e todo. E depois, todo o que se... Daquela era o presidente era o Gachaldora. Sí. Todo o que fixeran na taquilla e eso todo pode partirse entre os dous equipos. E que aqueles cuartos, así, sin pensalo, porque ao non saber quen se íbamos a ganar ou non, pois chamamos aí a pradera, que daquelas tiña a Rosa e o Pepe, tiña... E dixeron que nos preparara algo para pinchar ali, para cenar. Prepararnos ali e fomos a cenar ali todos. Trofeo. Depois viñéramos a Loñoa, aquí todos cos coches pitando e todo, para que a xente vira os trofeos e tudo. Eu creo que era a mellor forma de darlle as gracias. Creo que nós, ou varias xente, sabe que estamos agradecidos a él por o traballo que estaba con nos todos os días. E eso, quedoume con ese detalle. Co Juan estou agradecido, por moitos motivos, porque desde nenos tive comigo, Ismael, a miña generación, Suso, Carrera, hostia, levábamos no coche, levábamos a todos lados a xogar, Nós os rapaces tiñamos posibilidade de xogar ao fútbol en parte, ou en gran parte, gracias a él. Se non fora por él, moitos non xogaríamos ao fútbol, seguramente. Julio tamén, me imagino que ir así un ano, pero volver a entrenar, coller un equipo, creo que por medio por obligación, volver a facer campeón de Copa, pois, sigo dicindo, a nivel de resultados, que pouco se lle pode dicir a ese entrenador. E o grupo que levábamos aí moito, pois tamén un punto máis a favor, pero bueno, foi bonito, para acabar casi, como quen dice. Anxo, ábrete os metes. Anxo, ábrete un poquito. Hay que ganarla, vamos, Pichi. Fuerte, fuerte, vete, Anxo.
Ano siguiente, Castor, efectivamente, outros 5 ou 6 primeiros. Todos os anos quedamos así, máis ou menos. Bueno, acabou ese ano, Castor deixouno, entrou na directiva o Quique, e puxose o Vasco de entrenador. Botamos 2 anos co Vasco. Empecé con Vasco ese ano, eu aquí cuadrei con Charlie, pero o ano ese é con Modesto, pero o ano que marcharon. Ainda xoguei ese ano con eles e con Araújo e con toda esta xente. Como falamos, xa era un pouco o grupo co que nos convivimos, que xa íbamos en declive. Ese ano recordo que fixen a foto para retirarme cor nenos, e, bueno, pois, ao final acababan falando os teus compañeiros seguir un ano máis. A única anécdota así un pouco graciosa que recordo esa temporada que faltaban 2 puestos por xogar no Loñoá, un era de porteiro e outro era de libre. Cólleme o Vasco e dime, bueno, se me atrevo a xogar de libre. Bueno, o problema é, agora xa xogamos de libre, casi peor non recordar máis. E aí acabouse o meu fútbol no Loñoá, que espero que o Pueblo tamén este contento comigo, igual que eu estou contento con o Loñoá. Despois xa veu Julio Pablo. Si, bueno, pois no terceiro ascendimos na última jornada. Bueno, xa sabe todo o mundo o que pasou na última jornada. Para mí foi no mellores anos que tuvo o Loñoá. Tanto en compañerismo, sin problemas, a suerte acompañou-nos, tampouco tivemos moitas lesións. Fixo un ano espectacular. Tiñamos unha plantilla espectacular, levábamos todo moi ben. Fallamos pinchos no campo de fútbol e de 25, de 28 estábamos 26 ou 26. Faltaba unha persona, 2. Houve moito compañerismo, moita unión. A verdade é que estuvemos toda a liga casi primeiros, segundos, faltando... Ese foi o ano que se implementou a famosa promoción. Estábamos primeiros e quedábamos última jornada, penúltima jornada, Melias en Melias, o sea, enfrentábamos primeiro e segundo, creo, naquel momento, e o Covadonga que viña remontando iba terceiro. Penúltima jornada era derbi contra o Melias, en Melias, e acórdome que empezamos ganando 1-0. Empatamos a... Sí, botamos toda a temporada arriba de líderes, estaba o Covadonga apretando, no penúltimo partido creo que fora que nos pasara. E quedábamos 2 puntos o Covadonga, e entón quedamos. Nese momento ganou o Covadonga, que tamén non sei contra quen xogaba, e quedou o primeiro Covadonga, e bueno, aí foi un pau bastante grande, porque despois de verlo aí xa... Chegamos ao último partido, eles xogaban na casa contra o Melias, e nós xogábamos aquí contra o Santa. Había que ganar e despois esperar. Ganáramos aquí ao Santa, creo que fora 7-2. Que non contábamos ascender, porque tiñamos que ganar nós, e despois que se dera unha circunstancia... Faltando uns minutos, estábamos a ver que non se ascendía. Lle faltaba nada, cando salimos seguindo o 0 iba no minuto 80 ou así. E xa marchamos todos, vámonos, que isto xa non hai máis historia, xa centrarse na promoción. Entón xa faltando pouco, dice, oi, que marcou o Melias, 2-1, pero xa terminou o noso, está a punto de terminar, tá. Marcháramos e xusto cando estábamos marchando, xa cantan, bueno, porque había xente en Melias, bueno, en Covadonga mirando o partido contra o Melias, e xa cantaron que se poñía 2-1. E a ver, sempre entre eso de que poden remontar e tal, e no 95 ou así, marcaron Melias. Dixo Lamas que é o que non xogou. E entrou Lamas por aquí todo eufórico. Dixo gol, quedámonos así, gol de que? Gol do Melias, tal, Total, non sei que non entrou coa dentro e dixo, empataron a 2, se empatou o Melias a 2. Entonces, así somos os campeóns. Salimos todos para fora e a celebrar como todos. Salimos todos para fora, para o campo. Pero está seguro que terminou? Sí, xa terminou. A celebrarlo ali. Ese día ascendemos así un pouco de carambola, pero bueno, a verdade é que foi merecido. Claro, foi épico nas formas, en todo. Para mí xa chega
temporada máis espectacular en todos os sentidos, vai. Hasta nas formas de ganar unha liga, de ser campeón. Bueno, pues, son cosas que pasan. Celebrando ali fora no campo, claro, depois non sei quen foi que chamou, o Fabián, creo, que chamara. E dixo, oye, tienes que esperar aí que va o fotógrafo para allá, porque o fotógrafo estaba en Covadonga, non sei? Como pensaban que o Covadonga que iba a atender, pois estaba lá. Estivemos esperando que viñera o fotógrafo para quitarnos as fotos. Uns pinchos así improvisados, nos caracoles, chamamos ali o Antonio tamén, para que nos fixera ali uns pinchos para celebrar o ascenso. Ao final, aquilo en vez de pinchos, foi unha cena. O Levis, non lle levaba a de o pulso e dixe, pero tú, carallo, a ver, séntate aí. Coñimos, claro, se lle pega unha patada por abaixo, para que me deixara... Tranquilo, tranquilo. Estábamos aí todos os jugadores así alrededor mirando. E levábame tal, dice, cago en Dios. E fun, e dice, no, tú non morabas. E iba-me levando e collín, fixe un pouco de forza. E veio, me cago en Dios. O campeón aí o tedes. Todos os jugadores veñen a aplaudir, bueno, foi iso. A verdade é que estou moi ben. Empate, sumamos un puntito, los dejamos debajo, pero bueno, hubo ahí un par de acciones que no hemos metido, una con mano a mano mío y una buena intervención de Álvaro también ahí hacia el final. Y sí, nada. Fuera de juego un poco mal pitado. Fuera de juego para mí no es, pero bueno. Final partido. A estos cojones esto de correr. Bueno, esta barbeca. Sí, es verdad, 22, tú. Non sei, recuerdos bonitos. E hai moita xente en distintos momentos que na sombra que currou moito durante moito tempo. Mira, eu síntome casi, non son veciño do Loño, pero casi me sinto veciño. É que casi levas tanto tempo aquí como do outro lado. Conozco a muchísima xente e síntome identificado co pueblo. É todo puro fútbol, puro. Valorar o traballo como, por exemplo, da Pili, de lavar a roupa durante moitos anos, que, por exemplo, había veces que iba a xogar a determinados campos que tiña que lavar a roupa 3 veces, para meter a roupa 3 veces ibas ao campo de Tribes en inverno, e dixeche que moito ben non estaba nin casi costaba estar a roupa po domingo seguinte, de que non lle daba quitado. Pois esa xente contribuye ao final fa resumen, intentar pensar que xogadores, que entrenadores pasou, esa xente que está detrás, pois joder. Porque os nenos os están, outros non están, outros anos non están, pero non seguimos, e veña quen veña. Como a vida, é un tren que vas baixando, subes e subindo outros. É o que se leu, efectivamente, que eu cune todo. Pois toda esta xente do pueblo que con ilusión xa jubilados, que o mellor moito non tiñan quen se podían ir contigo ver os partidos, que non tiñan nin home que desplaza, pois esa xente, esa ilusión é de valorar. É unha forma de vida. Que se non hai votar, sentísimo, É un orgullo. Sí, é como esas cousas que as mamas desde pequeno. É que vas crecendo con ela. A verdade é que fixen moitos amigos aquí, tanto no pueblo como compañeros. E xente incluso que sin ser do pueblo que iban a todos os partidos. Eso sí que xente amigo de Cebreiros, un ou dous amigos de Cebreiros ou de San Miguel do Campo. Que move esta persona a vir aquí os domingos? A xente que conocía desde chavalada, pois xa conocía de antes, de cuadrar no colegio, a ver, entre Loña, de subir a xente del Loña a xogar ali, das piscinas,
vecinos, no Bravo, así que conocía a todos, que pasa que ao mellor crei un vínculo máis fuerte con eles, con moita xente daqui. Sobre todo con generación máis maiores, sabes? Rollo pai de Eder, esta xente que, claro, conocíamos, pero non era. E agora teño un trato, pois, genial, con moita xente daqui. Os anos, claro, que teño sentimento. Se non tuvera sentimento, moitas das cousas que fixen que non teñen que ver con xogar ao fútbol ou tratar cun vestuario como capitán cando fun estuvera unido ou saíra con ganas ao campo, non as faría. Salen 11 personas a xogar un domingo ou hai unha persona no banquillo, pero detrás hai xente que nun mes de julio que ao mellor estaba a cousa costa arriba encargouse de que a vela non se apagase. Eu sigo na peña, claro, cariño teño yo todo, para min é a segunda casa. Pasei ao mellor máis horas aquí moitas veces, 4 días na semana. O sea, ligado ao club estuve en casi toda a vida. Eu fui sempre socio, eu tiño o número 4. De socio eu tiño o número 4, mas non sei que número ten. Eu, cara, sempre. Eu tiño o número 4. Vinculado sempre, socio tamén. Eu estou moi orgulloso de estar sempre. Un orgullo, e sobre todo a miñas fillas, ainda máis, casi. Colleron e a muller igual, que acaba a liga, cando empezará outra vez, xa parece que os domingos non son igual, parece que aquilo cando empeza, xa o domingo xa aquilo, xa aquela rutina que parece que falta algo. E eu tamén igual, ainda que xa que traballado que xe, eso non me... é unha alegría, non? Esos son aspectos que hai que hablar moito. E calquer persona que un domingo está ali, pois eso, berrando e animándoche, pois tamén é... Eu creo que para que un equipo dun pobo se manteña tantos anos, ten que haber implicación de moitísima xente. Veciños, xente que pon diñeiro, sponsors, empresas de veciños de Ourense e tal, que tirou, porque isto, ao final, con pequenos graus, mantés o cabaceiro. A miña circunstancia de vir entrenar de cachondeo gracias a que tú e moita xente mo dixo, a mí marcou a miña vida sigue sendo ligada ao fútbol, as miñas amistades son o fútbol, todo, eu desde eso. Eso foi gracias ao Lagán. É parte da miña vida, parte importante. Entonces hai que, para min, a clave é que dalle as gracias a toda esa xente, aficionados, directivos, entrenadores e, sobre todo, a xogadores que, sin vínculo ningún co pobo, pasaron por aquí e cada un deu o máximo de si. Eu penso que, para que eso se manteña durante todos estes anos, é que dentro de 50 anos, se chegamos alá, podemos decir o presidente actual mantén o equipo